Os populares consideran urxente contar con esta instalación municipal canto antes, posto que os seus usuarios vense obrigados a desplazarse ata outros concellos da comarca para poder practicar deporte. Critican que o Goberno tentase aprobar con cargo ao posto da Deputación da Coruña a ampliación dunha sala fitness cando o complexo permanece pechado sen dar ningún servizo á poboación. Que despois de 2 anos e medio non se sabe aínda cando vaise abrir as súas portas para que todos os veciños que necesitan facer deporte por súas enfermedades e demais teñen que trasladarse a outros municipios como Rianxo ou Ribeira para ir a unha piscina municipal. É a única piscina municipal que está pechada da comarca e lamentablemente parece que isto non ten visos de solucionarse. Fai unhos días os famosos 3 plenos polo POS na que iba unha outra obra máis para a piscina, pero a realidade non é que fora unha obra transcendental para a apertura da piscina, senón que simplemente era outro parche máis na piscina para justificar que a mesma non se abrira. Lembran dende o PP que o Goberno incumpriu reiteradamente os prazos de apertura, posto que se comprometera a reabrir a instalación hai agora ano e medio. Fai un ano e medio, concretamente o 31 de marzo, o entonces concejal de Deportes, o señor Marcos Fajardo e o señor alcalde, deron unha ronda de prensa dentro desta piscina, dicindo que nun mes estaría máis ou menos aberta. Pois ha pasado un ano e medio e a piscina sigue na mesma situación, pechada a cal e canto para todos os veciños. É necesario, é urxente que o señor alcalde empece a traballar e, sobre todo, dé soluciones aos problemas de Boiro. O que está amosando ca deixadez da apertura da piscina é a súa incapacidade para buscar solucións aos problemas boirenses.